Barbanza Arousa entregou esta mañá os premios aos establecementos gañadores dunha nova edición do Máis que Tapas, celebrado durante as fins de semana do pasado mes de decembro e tamén a 1ª de decembro. Dende a entidade fixeron unha valoración máis que positiva desta edición, que ven desenvolvéndose dende hai 11 anos. Foron en total uns 34 locais hostaleiros os que tomaron parte nela, servíndose unhas 6.500 tapas. Unhas cifras que evidencian ás claras a relevancia desta iniciativa. Nesta ocasión foron 34 os locais participantes que serviron máis de 6.500 tapas ao longo das 4 fins de semana. Estas cifras evidencian a relevancia do sector hostaleiro no desenvolvemento económico do territorio, con un impacto directo estimado superior a 32.000 euros nos propios establecementos. O que se busca en definitiva non é máis que resaltar a riqueza gastronómica do territorio, así como os viños da IExP Barbanceiria, fomentando ademais a actividade hostaleira en tempada baixa. Podemos seguir dicindo que este é un proxecto consolidado da Mancomunidade en colaboración cos catro concellos, no que ano a ano temos unha maior participación e ao mesmo tempo un maior nivel nas tapas dos 4 concellos. Asimismo, tamén é esta cita é, digamos, unha das motivacións para que se achegue xente ao noso territorio, tanto dos concellos do arredor como do resto de Galicia. Co cal, pois estamos falando dunha actuación de éxito que xa está consolidada e que continuaremos con ela ano a ano. Tanto as nosas tapas, cos nosos produtos frescos en conserva, como os viños da IExP Terra do Barbanceiria, que tamén colaboran nesta acción, teñen máis visibilidade, coa mesma, teñen máis visibilidade e están sendo cada vez máis recoñecidos no noso territorio, así como noutras comunidades autónomas do territorio nacional. Os gañadores por cada concello foron en Rianxo, o Agro da Corna, Castelao e o Vilar, en Boiro, La Tablita, La Ubia e Furia, na Pobra, La Calle, a Taberna dos Cuñados e o Sanxo, mentres que en Ribeira os gañadores foron a Recobeira, Échale Huevos e a Tapería de Marís.